A deputada Rosana Pérez anunciou esta mañá na lonxa de Testal que o BNG presentará unha interpelación e unha proposición non de lei para solicitarlle á Consellería do Mar a regulación dos desaguadoiros dos encoros. Segundo ela, esta circunstancia foi unha das causas principais que botaron ao traste a campaña marisqueira na ría de Murosnoia, coa perda de preto do 80% do marisco das concesións, o que conlevará a graves prexuizos para os máis de 1.500 profesionais que viven directamente do marisqueo nesta ría. A pesar de que o pedimos en reiteradas ocasións de que os encoros siguen sin un protocolo de baleirado e, en épocas de choiva, como é o caso en toda esta temporada, siguen baleirando ou sigue cando menos o risco de que baleiren en calquera momento e, polo tanto, aporten á ría millóns de litros de auga doce que perxudican o marisco. A nacionalista referiuse tamén ao anuncio realizado polo conselleiro do Mar, Alfonso Villares, na súa última visita a Noia, no que mostraba a boa disposición da Consellería para financiar unha parada temporal da actividade con fondos FEMPA. Pero, segundo ela, non todos os mariscadores poderán ter acceso a estas axudas. Nos entendemos que non se pode vir aquí, como veu o conselleiro o pasado martes, a decir que están dispostos a mirar si se poden conceder paros biolóxicos aos mariscadores e mariscadoras. Entre outras cuestións, porque houbo xa moitos mariscadores e mariscadoras que tiveron eses paros biolóxicos durante esta campaña que rematou e que agora, polos requisitos que se piden, non van poder disfrutar deles. Ademais destas cuestións, a nacionalista insta a Xunta a levar a cabo tamén un estudo que permita dilucidar dunha vez por todas cales son os principais factores que están a influir na perda de produtividade da ría, establecendo tamén as principais liñas de actuación e as medidas concretas a tomar a curto e medio prazo.